Trada un escrito para garantizar que na manifestación de barcos que vai acontecer o sábado 22 de marzo na Pobra do Caramiñal, pois non hai ningún problema en que se desplacen os barcos, as embarcacións da terceira lista, e como xa sabedes, pois por a normativa sectorial da Xunta teñen prohibido moverse de porto nos fins de semana. Entón, para garantizar ese exercicio do dereito de manifestación, que é un dereito fundamental, que prevalece sobre cualquier outro sectorial, pois vimos a explicitar algo que eles xa saben, pero que nos queremos explicitar para garantir, insisto, que o Servicio de Guardacostas de Galicia non vai a actuar, non vai a poñer ninguna multa que coarte ese exercicio dese dereito fundamental, que se o fai, pues, evidentemente, pues, sería unha actitude que penalmente sería perseguida por parte da Plataforma de Defensa da Ría da Arousa. A convocatoria é da plataforma? A convocatoria desa manifestación por terra e por mar, con motivo do Día Mundial da Agua, é a agua o que une o río Ulla a Ría da Arousa, como seu devenir, como seu futuro, e como estamos profundamente preocupados de valor productivo da Ría da Arousa, que carece de medidas administrativas por parte da Xunta e orzamentarias que den conta dos problemas estruturais que ten a Ría da Arousa, designadamente o seu marisqueo, e como consecuencia deses dos grandes proxectos da celulosa de Alqui e a reapertura da mina de Pobra de Touro, pois evidentemente esta manifestación vai a unificar todo eso en un clamor social para parar este xenocidio da Ría da Arousa, porque non deixa de ser unha especie de morte anunciada, non? Posto que están concatenando proxectos que lóxicamente van a detraer do río Ulla un gran volumen de agua e van a aportar un gran volumen de contaminación. E isto, lóxicamente, na situación que vivimos en un escenario de cambio climático, vai a acabar con un sector que é fundamental para a soberanía alimentaria de Galicia e para loitar contra o cambio climático. Non temos que lembrar que o carbonato táctico das pinchas non deixa de ser todo eso. Quen asina o documento que entregaxe? O documento que entregamos hoxe o asinan os patróns maiores aquí presentes de a Pobra, a Illa da Arousa, Rianxo e Vilanova de Arousa, e eu mesmo en calidade de presidente da plataforma e como entidade convocante da manifestación que comunicamos a subdelegación do Goberno da Coruña con data 20 de febreiro deste ano. Pois esa, con moito tempo de antelación para que resolvan todos estes problemas administrativos que ten que resolver a delegación do Goberno, porque a que se ten que dirixir explícitamente a Portos de Galicia para que non nos poñan ningún problema en exercer o noso dereito a manifestarnos no terreo portuario da Pobra do Caramiñal, a Consellería do Mar para que non lle poña ningún tipo de impedimentos aos da terceira lista, en fin, a todas as administracións capitales da Marítima, que xa falamos e estamos totalmente de acordo en que exercamos este dereito. Xocas, por terra é unha manifestación ou unha concentración no Porto? É unha manifestación que remata no Porto. É unha manifestación por toda a beira-mar, e que remata no extremo da rúa, creo que Anxo Rei Ballesteros, por detrás do centro sociocultural, creo. E aí onde va a estar ubicado o palco e a megafonía onde se lerá o manifesto final e todos eses detalles últimos da manifestación farémolos públicos máis adiante. Estamos, digámoslo así, coa tramitación administrativa e resolvendo estes flecos tan importantes para que a xente poda manifestarse. Pero realmente a convocatoria formal da manifestación que organizamos nós, pero que apoiarán moitos outros colectivos da Bacía do Ulla, pois lógicamente se farán 10 días antes do ano e coa participación lógicamente de todos estes colectivos. Tamén tedes un acto en Cambados, non? Sí, temos un acto precisamente como preparación desta manifestación e para dar, digamos, conta da pregunta que se fai moitísimos cidadáns de desaparecerá o marisqueo en
na Ría da Arousa como consecuencia da mina de cobre e todo e da actividade da celulosa de Alti. Para respostar a esa pregunta temos un acto donde van a intervir Horacio García, creo, Horacio García, que é profesor titular de Xeografía Física da UST e coautor do informe do Consello da Cultura Galega sobre os impactos de Alti no medio. E tamén contaremos coa presencia de Serafín González, que é o presidente da Sociedade Galega de Historia Natural e ademais profesionalmente investigador do CSIC, ¿no? E aparte tamén participarei eu na representación da área moderando algo. Entón, pues bueno, con esas, digamos, con ese acto pretendemos dar resposta, digamos, técnica e profesional a esa gran pregunta. E tamén anunciaremos en ese acto pues, esta manifestación, por tanto será un acto que será importante, o arrancamos de feito en un sitio con bastante aforo, un salón Peña de Cambados, que ten un aforo, creo recordar, de 300 persoas. Entón pretendemos aí, pues, bueno, dar ese, digamos así, dar a saída a ese chamado ao conxunto da ciudadanía, porque o tema do futuro da ría non é un tema que afecte só aos profesionais do mar, é un tema que afecta a toda a sociedade. Non temos máis que ver o último análise do sector da pesca do Instituto Galego de Estadística do ano 2023, onde se explicita a proporción do IBE que ten que ver co sector mar e industria de todos os concellos da ría e é abrumador, moito maior na banda norte ou da Panza, pero abrumador no sector sur. E iso que significa? Pues que vai a benestar, ao benestar dos cidadáns de toda a ría, non só aos profesionais do mar. Por tanto, temos que asumir que a Ría da Arousa é un patrimonio socioeconómico e cultural de toda a sociedade e de Galicia. Por que? Pues porque moitas das actividades tractoras da nosa economía e da nosa sociedade, como galegos e galegas, están aquí ubicadas. O seu centro de gravedade, e iso é moi importante. O sea, vamos a ver, a gastronomía, o turismo, a imaxe cultural deste país está vencellada a esta foto que temos aquí a beira, que nos parece intrascendente, pero que ten unha gran trascendencia afectiva, que sería de nós anímicamente se quitamos as mariscadoras da ría, quitamos as bateas e poñemos gallolas de cultivo de peixe. Que sería do noso sentimento de que nos están quitando? Nos están quitando a nosa riqueza, a nosa tradición, a nosa cultura e, sobre todo, que a riqueza quede aquí. Porque non valoramos algo moi importante que o Instituto Galego de Estadística pon o dedo aí. A riqueza está quedando aquí e está trasladándose ao conxunto da sociedade, que merca nos comercios, que vai ao súper, que... Vale, eso está vencellado co mar, non está separado. Somos unha potencia marisqueira e o futuro está... o noso futuro está vencellado a eso. Si nos queren cambiar de modelo, que non lo digan explícitamente. Porque está claro que ubicar a celulosa de Alti e a mina de cobre de todo na vacía do río Ulla significa optar por outro modelo. Un modelo que leva a riqueza para fora e deixa aquí toda a contaminación e, por tanto, acaba cos sectores productivos, tanto co agrogandeiro do interior como do sector do mar.